Imos comezar unha viaxe fascinante. Non a ningún lugar do mundo exótico, distante e distinto de nós, senón mesmamente unha viaxe de coñecemento á nosa historia, a nós mesmas e a nós mesmos. Esta viaxe vainos levar a 100 anos atrás, exactamente o 30 de outubro de 1920, saía ao público, saía á luz, o primeiro número dunha revista cuxos artífices deron en chamar Nós. Aquí aquí podedes ver a portada reproducida hoxe daquel primeiro número. Como vedes, chama a atención xa unha tipografía particular, un modelo particular de letra que debemos a un grande na historia da Galiza en todos os sentidos, como artista, como escritor, como político, como artífice do nacionalismo galego da primeira metade do século XX. Estou a falar de Castelao. Este número primeiro da revista vainos dar xa pé para que falemos da inauguración dunha nova época, dun período decisivo realmente na historia da nosa nación, na historia da Galiza. E por que utilizamos esta atribución tan solemne a este ano e a esta revista 1920? En primeiro lugar, eu quero que reparedes no título que escolleron para esta publicación. Nós é o pronome de cuarta persoa que nos identifica como colectivo, como pobo. Non é un eu, non é un ti, non se trata de un suxeito individual ou particular. Arredor desta data, por exemplo, en 1921, nace en Irlanda o Sinn Féin. Que significa Sinn Féin? Nós sós, porque este movemento patriótico, nacionalista irlandés, o que combate e o que desexa a esta altura histórica é a separación do Imperio Británico, a separación política do Reino Unido. Temos que pasar a nomear xa para irmonos familiarizando con eles os nomes de Vicente Risco, de Otero Pedraio ou de Cuevillas. Son estes tres últimos que citei ourensaos, isto é, nados na cidade de Ourense, que vai ser a cidade que coñeza a publicación e a sede desta revista. Estes homes pertencen como clase social á fidalguía ou á pequeno burguesía galega. Son estudados, é xente universitaria, son persoas ilustradas, que tiveron a oportunidade mesmo de formárense en lugares fora da Galiza, de acumularen moita cultura histórica, literaria, filosófica, non só en español, senón noutras linguas como o francés, o inglés ou o alemán. Con posibilidades, por tanto, económicas, para se converteren, ímolo dicer agora de forma rápida, en colaboradores do caciquismo promovido polo Estado. Isto é, tiñan unha preparación que os habilitaba, que podía perfeitamente, como digo, preparalos para seren caciques directamente ou colaboradores do caciquismo. O caciquismo, a esta altura, como Castelao definiu moi ben, non é en absoluto
unha planta autóctona, é o que lle conviña ao Estado, unha especie de administración paralela, para seguir a manter esa dependencia e esa subordinación da Galiza a respecto das autoridades do Estado, dos ministerios e das súas decisións, porque efectivamente a Galiza levaba xa moito tempo sen poder político específico, sen poder político propio. Pois ben, nun momento das súas vidas, estes homes, Vicente Risco, Otero Pedraio, Florentino Cuevillas, protagonizan unha reviravolta fundamental, e é que despois de quereren singularizarse como homes de letras distinguidos, lonxe de toda vulgaridade, da simpleza e da falta de calidade mesmo da cultura burguesa dominante do seu tempo, pois van cair nunha descoberta sensacional, e na necesidade de coñeceren a súa terra. Xustamente é nese exercicio, nesa especie de epifanía, isto é, de descoberta, de achado magnífico que realizan, xustamente é aí onde van topar coa riqueza enorme dunha cultura galega na súa tradición, en todas as súas creacións do pobo galego, mais unha cultura necesitadísima de elevación, de exhibición e por aí tamén de construción escrita, porque xa sabemos ben que as palabras voan e os escritos permanecen. E por iso é polo que deciden que ese reencontro deles coa súa terra, coa Galiza, coa súa cultura, debe callar, debe configurarse e establecerse de maneira definitiva e aberta a todo o público, a toda a sociedade galega, a través desta publicación. Se vos tedes a curiosidade de examinardes este primeiro número, ides observar xa elementos moi curiosos, elementos rechamantes. Aquí hai ciencia escrita en galego, hai literatura, hai noticias da arte, hai un poema de un escritor portugués. A cultura portuguesa vai ser tratada sempre como unha igual a partir xa da comunidade de idioma, mas ides observar tamén que hai anuncios publicitarios de Ourense e tamén de outras partes da Galiza. Por exemplo, estades vendo aquí un de viños, ou ben de outros establecementos comerciais, anuncios de libros dos escritores galegos deste período, ou ben dunhas augas minerais, aquí vedes tamén nesta plana, que revelan un afán por parte dos construtores da revista por levaren a normalización da lingua galega a calquer campo, tamén ao comercial, á vida diaria, ao que podemos consumir con toda naturalidade en calquer día das nosas vidas. Que quero significar con isto? Teñamos, pois, en conta que a revista Nós, que é unha revista de alta cultura, porque incorpora colaboracións do mellor da cultura galega do momento, tamén da portuguesa, de escritores ou colaboradores alemáns, por exemplo, ou da literatura de autores irlandeses, que é a revista de todo o Estado español
onde primeiro van a aparecer traducidos ao galego por Otero Pedrallo uns fragmentos, unha parte do Ulises, da famosa novela de Joyce, pois ben, con todo isto que nos autoriza a chamala revista de alta cultura pola súa enorme calidade literaria, a construción do pensamento que realiza, o avanzo do coñecemento, a riqueza enorme de toda a súa colaboración artística, onde Castelao ten un papel fundamental, ben, unha revista de alta cultura, máis moito arrentes do chao. Isto é, metida de cheo na realidade galega do seu tempo e, por tanto, coñecedora de que o galego había que levalo á relixión, había que levalo aos medios de comunicación, había que levalo á publicidade comercial, había que levalo ao mundo do ensino, había que levalo a todos os ámbitos que determinan a existencia dunha lingua normal. Pois ben, esta revista nace, así como quen di, por un azar, por casualidade, ou por contra é o produto, o froito dunha estratexia decisiva, como antes indiquei, na historia da Galiza. A resposta é claramente adscrita ou está claramente adscrita a segunda opción. Non nace por xeración espontánea, non nace por casualidade, senón por unha vontade cultural que se irmana cunha vontade política de representación da propia Galiza en todas as ordes. E que é o que ten detrás, por tanto, históricamente, a revista Nós, e o grupo que podemos denominar coa mesma palabra, o grupo Nós, lembro os nomes para que se fiquen ben gravados na vosa memoria, na vosa admiración. Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Florentino Cuevillas, Castelao, que é director artístico, vai ser director artístico da revista, aínda que é un caso a parte, como xa indicamos. Pero ben, de onde proceden? Proceden de unha asociación chamada as Irmandades da Fala, que nace na Coruña pola vontade de defensa do idioma e de defensa da Galiza en todas as súas expresións posíveis, tamén a política, a cultural no sentido máis amplo, que son as Irmandades da Fala. As Irmandades da Fala, sabedes que nacen do afán, do esforzo de dous escritores fundamentais como Antón Vilar Ponte e o seu irmão Ramón Vilar Ponte. Mais axiña, esta primeira irmandade da Coruña vaise propagar por outras moitas vilas e cidades de todo o país. Santiago de Compostela, Betanzos, Lugo, Monforte de Lemos, Pontevedra, e aí é onde podemos situar o gromo do que denominamos, neste período histórico, inicio do nacionalismo galego contemporáneo. Na exposición ides ver como este movemento ou segundo renacemento, que así o denominamos tamén no século XX, ten os seus antecedentes no que denominamos primeiro renacemento ou rexurdimento da cultura galega no século XIX. Por tanto, como vedes, hai unha continuidade histórica. Os nomes de Rosalía de Castro como fundadora, de Eduardo Pondal, de Manuel Curros Enríquez, de Murguía, son os que na historia contemporánea de Galiza van sentar xa unha novidade revolucionaria, van romper unha continuidade de silencio,
de falta de lingua escrita, por tanto, de falta de cultivo do galego na literatura, e xa observades como no século XIX esta unión de patriotismo e grande valor literario, afortunadamente para nós, galegas e galegos de hoxe, seus descendentes, van da mao estes dous alimentadores. Por iso a obra resultante é tan boa estéticamente como boa cívicamente ou políticamente. Pois ben, no século XX, este espírito actualizado e con todos os novos requerimentos, con todas as novidades económicas, sociais e políticas do empezo deste século, vai estar representado polo que chamamos Grupo Nós, que nace ao calor, ao abeiro desta revista. E unha desas novidades históricas grandes do século XX, cal é? Vos sabedes, por historia, que entre o ano 14 e o ano 18 ten lugar un terrível acontecemento de matriz europea primeiro, mais despois de alcance mundial. Por iso se chamou a Primeira Guerra Mundial. Vos sabedes por historia tamén que os grandes imperios existentes desde Europa, desde o continente europeo, para o dominio de todo o mundo, van ficar rompidos. Entón, aí imos coñecer un proceso que aluma, que dá a existir novas patrias, como se dicía de aquela. Isto é, Checoslovaquia e Hungría pasan a teren o seu propio Estado, con independencia do Imperio alemán. Irlanda conquista a súa independencia. Desfaise o Imperio Otomano ou Turco. En 1917, a Revolución Soviética liquida o Imperio Zarista de unha forma absolutamente revolucionaria. Que é, por tanto, o que acontece? Que se vai producir no continente europeo unha reorganización profunda do mapa político de nacións que conquistan a súa liberdade e a partir do establecemento dos estados respectivos pasan tamén a recuperaren as súas linguas nacionais e a iniciaren un proceso de normalización das mesmas. Entón, aí, claro, volvemos falar claramente e especificamente de literatura polaca ou checa ou húngara ou irlandesa mesmo nos seus idiomas respectivos. Isto exerceu un papel de estímulo e un papel de ánimo e de exemplo tamén no caso galego, na necesidade que vían de que se reorganizase de unha vez por todas en termos democráticos o Estado español, de recoñecemento das nacións internas ao seu seo. E aí é onde o combate cultural, a produción cultural, considérase fundamental en todos os campos. Por tanto, non na práctica de unha cultura con permiso de Madrid, senón dunha cultura independente e con total autonomía. Aí é onde temos que incluir esta revista, mais tamén moitas outras pezas singulares na literatura, nas artes plásticas, na música, na ciencia galega. E aí é onde temos que nomear iniciativas culturais tan interesantes como
e xornalísticas tamén tan interesantes como A Nosa Terra, que é un boletín de información xeral, todo el en galego, xa restaurado a partir de 1917, e onde temos que incluir tamén as coleccións de novela popular e económica, por tanto, ao acceso de públicos amplos como Lar e como Céltiga. Aí é onde temos que incluir a concepción nova tamén da necesidade de un teatro galego, por tanto, de espectáculos de masas e de que ese escenario non podía ser monopolio do idioma oficial do Estado, do español. Ao teatro debía subir tamén o galego, a lingua galega, para ser falada por personaxes populares, por campesinos, por labregas e labregos, por mariñeiros, mais tamén por fidalgos e tamén históricamente por aristócratas. Aí é onde temos que incluir tamén a necesidade que contemplan mesmo de espectáculos como unha ópera en galego, e así se vai facer a partir da grande obra de teatro que é o Mariscal. E todos estes exemplos, reparade nunha cousa, vistos desde hoxe, con tal carga de modernidade que lles estamos adxudicando. Claro, que significa? Significa algo fundamental, como é que non lle negaban a lingua galega e, por tanto, a propia Galiza ningún dereito, ningún campo de expresión. Eles rachan simbólicamente esa especie de letreiro invisível, mais moito potente, de que operaba para o galego, reservado o dereito de admisión. Non, de ningunha maneira. O galego ten que circular libremente, como o sangue circula por un organismo vivo, polo noso propio corpo, sen limitacións de ningún tipo. Así debe circular tamén a lingua galega ao servizo de un pobo que ten moita necesidade de poder exercer dereitos cívicos, dereitos políticos, para que? Para o seu propio autogoberno, para poder tomar decisións tan importantes como as relativas aos seus recursos, á súa capacidade económica, a cortar a emigración, a proclamar que non viñemos as galegas e os galegos a este mundo para sermos carne de emigración e, en definitiva, para que a cultura galega, como xa repetimos, brille en por ela e, desde logo, claro, ollada hoxe, 100 anos despois, con estes froitos que xa comezamos a mencionar, pois temos que falar dunha avaliación espléndida realmente, dunha promoción cultural con resultados brillantes, con resultados extraordinarios. Imos entón manexar algún exemplo desta beleza, desta calidade literaria, mais tamén que sirva para advertirdes canto coñecemento acumulado de nós e da nosa sociedade pode concentrarse, por exemplo, nun relato tan breve como que imos ler. Pertence a este volume de Castelao, Cousas. Como vedes aquí tamén, o título da obra e o mesmo nome del están escritos nunha tipografía que quer facerse galega distintiva, e da autoría, claro está, do propio Castelao. Este primeiro relato de un volume que foi publicado por primeira vez en 1926, válenos moi ben para comprenderdes ou para captardes un procedemento estético absolutamente eficaz. É un 50-50, como vedes. Hai dous textos, dúas partes
que se complementan, a artística e a literaria. O relato, a cousa, primeira que inaugura este volume, di así: chámanlle a marquesiña e os seus peíños ende xamais se calzaron. Vai á fonte de Pelica Patacas e chámanlle a marquesiña. Non foi á escola por non ter chambra que por e chámanlle a marquesiña. Non probou máis lambetadas que unha pedra de azucre e chámanlle a marquesiña. A súa nai é tan probe que traballa de xornaleira na casa do marqués e aínda lle chaman a marquesiña. Como vedes, en texto tan pequeno hai toda unha chea de claves que nos falan das clases sociais galegas nun tempo característico, que nos falan da explotación sexual do aristócrata, do posesor, do propietario a respecto tamén das súas traballadoras, de aí a filla que é tamén propiedade sexual e laboral do marqués. Fálanos de unha imaxe da infancia negativa, privada de calquer amparo ou de dereitos básicos. E reparade, todo isto nun texto moi breve que eu vos convido a que o reescrevades como nos anima a facer outro grande de Galiza, Ricardo Carballo Calero, a que o reescrevades compondo con el un poema, porque este relato podedes distribuílo en versos endecasílabos e heptasílabos, por tanto de 11 e de 7 sílabas, perfeitamente. E observaredes como ese poema que vos podedes compor a partir del mantén todas as características de ritmo e de sonoridade que un bon poema ten. Con isto tamén vos animo a que o que poidades ler de todo este período e na propia revista, que teñades en conta que, e aí hai outro sinal de modernidade, que teñades en conta que é sempre moi gostoso de unir artes diferentes. A música, a poesía, por tanto tamén a prosa poética, a épica e a lírica. Neste volume hai prosas que unen estes xéneros ou subxéneros con toda eficacia e tamén con toda naturalidade. E ben, citamos no comezo un autor fundamental no nacemento, na fundación desta revista Nós, como Vicente Risco. E este autor, en 1933, nesta mesma revista, vai publicar un ensaio fundamental en varias partes que se titulará Nós os inadaptados. Un ensaio que fai autohistoria, isto é, que compón a historia do grupo Nós, desa promoción ou desa xeración de artistas, de escritores, tamén directamente de patriotas, de políticos galegos implicados directamente no progreso da Galiza, na descoberta e na construción científica, artística, literaria do seu país. Aí Vicente Risco vai nomear unha novela fundamental de Ramón Otero Pedrallo, cuxo título xa vos dá a pista claramente: Arredor de si, isto é, a descoberta do propio ser colectivo. E cualifica esta novela non como a novela ou a biografía de un individuo, senón dunha xeración. Di Vicente Risco:
Xa dixen como peregrinamos polas cosmogonías, polas metafísicas e polas estéticas. Pois ben, como aquel inglés de Chesterton, que despois xas de moitas viaxes polo mundo atopou unha terra descoñecida que resultou ser, a fin de contas, a Gran Bretaña, por tanto a súa terra, igual nos pasou a nós. Despois de tantas voltas e revoltas, despois de tantas viravoltas e trasvoltas polas lonxanías do espazo e do tempo, en procura de algo inédito que nos salvara do habitual e vulgar, viñemos dar na sorprendente descoberta de que Galiza, a nosa terra, oculta o noso ollar por un espeso estrato de cultura allea, falsa e ruín, vulgar e filistea, ofrecíanos un mundo tan esteso, tan novo, tan inédito, tan descoñecido como os que andábamos a procurar por aí adiante. Aquí está, efectivamente, a clave fundacional, a clave inaugural de que antes falamos. E conclúe este capítulo dese ensaio deste xeito. E a nosa súpeta conversión explícase ademais, e tamén a nosa radical e fanática adhesión á fe na nosa terra, porque nós chegamos á alma de Galiza ceibes xa de todo prexuízo, ceibes de toda consideración e todo respeito á cultura sobreposta que nos mascaraba, nos desfiguraba e nos falseaba a nosa terra. Fixádevos, ides ver escrita en moitas ocasións a palabra terra con mayúscula. Entón, aquí non hai casualidade tampouco. A terra como xeografía, como hábitat, en minúscula, convertida en terra con mayúscula. Isto é, en nación e en patria, queridas como tais. Pois ben, é nesta xeración, como directamente vinculado a ela por lazos, por nós, de devoción, de admiración, diríamos, filial, por recoñecemento de un maxisterio que tan ben soubo aplicar logo a sí mesmo, onde temos que incluir a figura fundamental de Ricardo Carballo Calero. Porque este ferrolán que chega para iniciar estudos universitarios a Santiago de Compostela no outono de 1926, vai establecer relación de contado co Seminario de Estudos Galegos, que se fundara en Santiago en 1923. E a partir de aí vai ser xa colaborador asiduo e partícipe como poeta, que aparece abondosamente nas páxinas da revista Nós, mas tamén como estudioso da lingua e da literatura galegas. Posuidor, a pesar da súa mocidade, de un espléndido acúmulo cultural. E, claro, nesta forxa intelectual e nesta forxa política vinculada ao nacionalismo galego, á fundación do Partido Galeguista en Pontevedra en 1931, pois vai ser nesta forxa, como digo, onde Carballo Calero xa se construa de unha maneira definitiva para o resto da súa vida, que tamén coñeceu tormentos e tormentas variadas, como, claro está, a Guerra Civil Española, a posguerra, a súa situación de liberdade condicional, e a partir de aí a edificación dunha cultura galega baseada, como digo, sobre todo na lingua e na literatura, de valor inconmensurável, ademais de unha obra artística tamén como poeta, como narrador, como dramaturgo. Pois ben, podemos concluir esta breve lección, que non é máis que un convite a que sempre abrades o campo do coñecemento, a que non o clausuredes, a que non o pechedes, a que teñades unha mentalidade, así vos lo pido eu, polo menos, o máis expansiva posível, o máis curiosa posível, a que consideredes todo isto
vixente e cheo de novidade e de modernidade. Non é nada arqueolóxico nen paleográfico. Podemos concluir, digo, preguntándonos, ben, que herdanza nos deixaron os homes de que estivemos brevemente a nomear? Pois reparade, este mesmo ano noso 2020, o 2 de xaneiro, naceu unha enorme novidade tamén para a nosa cultura e para a nosa vida en xeral como galegas e galegos, que é un diario en galego. E como se chama este diario, este xornal en galego, por primeira vez na nosa historia? Pois chámase mesmamente Nós. Isto é, mantén ou recupera o nome da súa ilustre predecesora. Nós, como suxeito colectivo, como pronome que nos representa a todas e a todos, como galegas, como galegos que somos, mantén tamén todo o seu sentido e toda a súa vixencia. Porque todos os povos normais do mundo exhiben coa dignidade e co orgullo preciso e na súa propia lingua o que son. A nós, galegas e galegos, aínda nos falta acompasar o que somos ao que parecemos. E aí, sexamos nativos dunha aldea, dunha vila, dunha cidade, calquer lugar da Galiza, sexamos galegofalantes de inicio ou español falantes de inicio, todas e todos, de calquer idade, de calquer condición, podemos reencontrarnos na nosa común condición de galegas e galegos que o queremos seguir sendo a todos os efeitos. Esta sería a mensaxe principal, a lección principal, para alén de todo o seu valor artístico, científico, literario, a lección principal dos artífices da revista Nós e, por extensión, do grupo Nós do que falamos.